José e a Virxen Santa por baixo da manta, a Belén camiño, iban a manta por riba. San José camiña moito por baixo da manta, pero a Virxen non podía a manta por riba. Andemos, Señor, andemos por baixo da manta, que se nos acaba o día e a manta por riba. Si este día se acabara por baixo da manta, outro Dios nos mandaría a manta por riba. E os señores desta casa por baixo da manta han nos dar unha alegría e a manta por riba. E se non queren dar nada por baixo